pois falo de política. David Alvarado, ya ex asesor del PSOE en la Diputación de Ourense y contertulio habitual de En Portada en Telemiño, ha aprovechado su participación de este miércoles en el programa para responder a su partido, tras ser cesado de un puesto como personal eventual de la formación en la Diputación. Un proxecto colar, laboratorio de ideas, ca finalidade de trascender o ruído ambiente da cidade e de debatir esas cuestións que realmente importan, para aportar ideas, para aportar proxecto, para transmitir que, bueno, que hai unha alternativa un pouco máis alá pois, do que vemos día a día. O pasado luns, no Liceo, inauguramos o ciclo de debates, no marco deste laboratorio de ideas, cunha pregunta moi vaga, moi aberta, de si era posible recuperar Ourense pola esquerda. Estamos nun momento onde vemos que Pérez Jácome vai ser candidato de DO, onde Seara vai ser candidato de BNG, no PSOE parece que tamén está clara a alternativa, e no PP pois, teñen aí unha pequena diatriba, pois bueno, á luz de recentes sondaxes, vimos que había marxe, que había posibilidade, e preguntámonos se era posible unha alternativa de esquerdas, se hai os bimbios, se teñen a arquitectura necesaria, se hai proxectos, se hai perfís. Bueno, era un debate que eu encadrei desde un punto de vista académico. Son doutor en Ciencias Políticas, fai 20-25 anos que penso política, que analizo política, que me adico a política, que escribo en medios de comunicación, análisis, reflexións, teño libros publicados en obras colectivas, dou clase na universidade, o meu hobby é a política. Frente a las especulaciones de la dirección socialista, que interpretó este movimiento como el intento de conformar una candidatura electoral al margen del partido, Alvarado ha sido tajante al defender el carácter estrictamente académico de la iniciativa. Había actores precisamente dese aspecto.